Roberto Meracoas, o autor deste libro titulado Alejandro Viana, un galego á fronte do rescate dos refugiados republicanos, narra a odisea que este Alejandro Viana, o seu tío bisavó, tivo que facer cando na Europa ocupada polos nazis miles de refugiados republicanos españoles tiveron que fuxir. Él era deputado republicano de esquerdas. Dende Francia estivo a fronte de varias organizaciones encargadas de máis de 30 expedicións para sacar de España a todos estes refugiados e distribuílos por distintos países de América. Unha vez pasadas estas expedicións, él tamén, digamos, que foi un pouco acosado en Francia pola Gestapo, pola Falange, e tivo que fuxir, e logo de 11 meses, escapando por África, chegou a México, onde puido atoparse coa súa dona 11 anos despois. Bueno, digamos que narra esta interesante vida e, sobre todo, todo o que él puido facer por todos eses refugiados que tiveron que escapar dunha máis que probable morte ou, polo menos, cadea.